Wakame Norikombu. Estas palabras que parecen raras poden facer maxia e o conto que agora poderán ver contoumo unha fada e aconteceu de verdade unha vez. Wakame Norikombu, Wakame Norikombu, Wakame Norikombu, Wakame, Wakame. Pois que teño que facer? Non tes que facer nada, só agardar. Agardar o qué? Agardar polos 3 M's e vencelos un a un. Ai, e será difícil? Será difícil se ti o ves difícil e será fácil se ti o ves fácil. Vaya, pois sí que me aclarou moito. Ben, estas algas, que terei que facer con elas? E como se chamarán? Aquí hai un feixiño ben limpiño de areas. Vou no levar pa mirar no libro da biblioteca. A ver. Ai, bueno. Xa verei, a ver. Un momentiño. Ai. Como poderei recoñecer a mentira, o medo e a maldade? 1 metro, 2 metros, 3 metros. Iso é. 3 metros máis 1 son 5 metros. Iso é. Que fai? Estou medindo. Non biches o cartel das obras? Dinamitarei a rocha. Pum! Que parvada. Iso non te sacará de pobre. Ai, pero sabía vostede que as gominolas do mundo mundial fanse con extractos destas algas? E os xeados tamén. E as fábricas de cemento afectan o cambio climático. E se non cuidamos o que temos, pois adeus riquezas. E ademais, eu teño que agardar aquí. Ou sexa que o mellor podo collelas. Que ben! Que vos pasa que tedes cara de susto todos? Irte. Non tes medo? Sí, teño moito medo, pero é que teño que vencelo. É o que os perigos que non ves son os peores, Seguro que hai algo. Que vos parece? Si todos tomades alento para darme coraxe, vale? A ver, preparados, listos e xa. Aquel dali non tomou, hai que ser máis solidarios. Outra ameixa por aquí. Cantas ameixas, todas para min. Esta. Vou na cochar aquí. Vou mirar si ven alguén por aí. Ven por aquí. Ninguén por alá. Iso é. Esta vou a deixar aquí. Ai, ven alguén. Esta vou na cochar aquí. Rapidiño. Toma. ¡Qué divertido! ¡Toma! ¡Ay, qué divertido! ¡Loita, cobarde! ¡Toma! Non penso loitar dese xeito indigno. Pois entón, perdiche a proba. E ti perdiches máis que a min. En Xapón, na Irlanda e da Galiza, alga comida na mesa vai servida. Revoltos, arroces, en ensaladas, empanadas, pizzas e lambetadas. Xa non quero destruir. As algas deben vivir.
Nunca máis collerei ameixas. De min xa non teredes máis queixa.